Porto do Son viviu unha nova xornada da Liga Galega de Sendeirismo. Ángel González e Estela Cotelo firmaron as mellores actuacións da proba. Preparados, listos e a camiñar, o domingo Porto do Son encheuse de camiñantes que participaron na proba sonense da segunda Liga Galega de Sendeirismo. Máis de 200 persoas sumáronse a esta cita na que había dúas opcións, a de 25 km e a de 15, organizada polo Club Trabandainas. Nesta competición non gañan só quen antes percorre a distancia estipulada, senón quen o faga cun ritmo máis constante. Neste caso, a vitoria no apartado masculino foi para Ángel González, quen completou a proba en 4 horas 19 minutos e 33 segundos, cun ritmo medio de 5,7 km por hora. O segundo lugar foi para Casiano Sánchez dos Trabandainas, que pechou a súa participación en 4 horas 39 minutos e 8 segundos a un ritmo de 5,3 km por hora. E o podio completou no David Pinal cun tempo de 5 horas 44 segundos e un ritmo de 4,8 km por hora. No apartado feminino, Estela Cotelo foi a máis regular e completou o percorrido en 4 horas 34 minutos 51 segundos ao seguir un ritmo de 5,4 km por hora. Segunda foi María Rois, do Avivas, que rematou en 4 horas 15 segundos e cunha media de 6 km por hora. E o terceiro posto ocupou Eva Sotelo, que pechou a súa participación en 4 horas 34 minutos e 51 segundos a un ritmo de 5,4 km por hora. Aínda quedan probas nesta Liga Galega de Sendeirismo como o Sendo Barbanza, que se vivirá o 23 e 24 de xuño.